A ver se é certo. Alejandra, contanos. Hai compañeiros e os tocados de Charo pois poñían a tildo look os vestidos que nos vai a presentar hoxe Pili, que é a dona, unha das donas de Kyrie. Kyrie. Ai, perdón, é que a miña pronunciación é malísima. É que vendo latín, eso xa quedou moi atrás. Pois Kyrie, pois estes xa van ser os vestidos que completen o resto da historia. Así que, se vos parece, imos lle decir aos modelos que vayan pasando e comentamos esta colección Lazos, non? Lazos de Silvia Fernández. E por que é tan especial esta colección? Pois mira, é moi especial porque permite personalizar os vestidos, xa para empezar. Despois utiliza unhas materias primas do mellorciño que hai no mercado. Por exemplo, unhas gasas super sedosas, cunha caída e cunha fluidez pois magnífica, porque ademais é que hai iso, moito movimiento, moito tal. Estes vestidos son todos personalizables, o sea, se a ti non che gusta este escote ou eu non quero esta abertura ou tal, pois fabricanse en España íntegramente, en Ponferrada, e o que nos permite é pois que a novia que adapte cada vestido á súa personalidade. Que o vestido fale da historia desa muller. Moitas grazas. Vai pasar a seguinte compañeira. Son vestidos, casi todos son uns vestidos como uns cortes moi puros, moi limpios, moi bo patrón. Este, por exemplo, é un vestido de crepe. O crepe de Silvia tamén é especial porque é un crepe moi elástico, moi cómodo. É un crepe que marca, pero sin ser exagerado, para que non se che note pois o que cenaches an tonto de noite. Despois, outra das peculiaridades de Silvia, da esta bota, cariño. Esta fermosísima capa. Lévanse moitísimo as capas que tamén se poden personalizar igual que os vestidos, e xa ves. Por exemplo, bordados personalizados para ela. Utiliza tules pois de plumeti, flocados, que só os ten a colección de Silvia, bordados, todo moi personalizado. Vemos que son como unhas bases sinxelas e logo a partir de aí xa a novia pois vai decidindo. Claro, porque o que lle permite tamén é, pois, por exemplo, para o altar, para a hora altar, que non é altar, non? Levo a capa, vou como máis vestida, máis elegante. Despois, pois, saco capa, podo lle poñer chaquetita con bordados, plumas, pedrería, xa mar festa. Look, 2 look, 3 look en un. Por exemplo, esta capa, que é un tul bordado, tamén personalizado, entostadito. Preciosa. Verdad? Pódese quitar a capa. A ver. E aquí xa quedaría algo máis cómodo para o resto do evento, non? Hora ceremonia. Despois, que a chaquetita, pois, para a hora de comer, etcétera, etcétera, pinchos, vale. Claro, que isto tamén se pode sacar, claro. E logo xa queda un vestido máis sinxelo. Despois podemos quitar a chaquetiña e queda un vestido base que aí xa para darlo todo en la pista de baile. Bueno, e esta colección xa combinada cos tocados de Charo. Hombre, é que xa son como un conjunto aí perfecto. Que cadran a perfección. Sí. De feito que traballan moito xunto. A ver, Silvia conta moito con Charo para facer, sempre fan algunhas piezas especiales para a colección. Pois hoxe aquí en Ordes poderemos ver estes e moitos máis vestidos, porque dimos unha cousa, Pili? Eu non tiña pensado casar, pero despois de ver estas fermosuras estou mo replanteando. Hombre, é que a calquera non lle entran ganas. Estou eu replanteándome en volver a repetir. Está por aí o marido? E a ver dende plato, porque eu creo que tamén se están replanteando. Bueno, xa para rematar, outra gasita, esta máis fluidita, e xa vedes que movimento ten. Pois quedo sin palabras con estes vestidos, preciosas, verdad? Ah, que sí, é que son moi bonitos. Esta espalda, por favor, fai aí plano detalle que ben merece. E despois é que é iso, que o podes personalizar. Que a ti non che gusta a espalda tan aberta, pois máis cerradiña, que quero ir máis cómoda. Eu que sei, é que todo... Pois mirémonos despedir, porque, compañeiros, quedan milleiros e milleiros de vestidos máis que nos imos quedar por aquí botando un ollo. A ver cal escollemos. E todas estas noivas e invitadas queren ver... Queren ver máis? Claro, quedaron aquí quedamos. Bueno, que os collan e que o probe, Alejandra, xa que está.